Bo día, sendo as 12:05 minutos, constitúese mesa de contratación en asistencia ao Concello de Pol para actuacións para a mellora enerxética da Escola Municipal de Cirio, Pol, expediente 665/2026. Previamente procedeuse á apertura de documentación administrativa das empresas que licitan, que son Construnorte Obras e Instalaciones SLU, García y Sánchez de Melide, José Manuel Castro Camaño. Toda a documentación administrativa é correcta, polo que procede á admisión desas empresas. De seguido procédese á apertura pública de criterios avaliables automáticamente. Construnorte Obras e Instalaciones SLU. Con IVA te leo, verdad? Sí, porfa. Prezo total 110.533,50 euros. 91.350. Correcto. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de un ano? Sí. Comprométese a unha reducción do prazo de inicio das obras dende a formalización do contrato de 15 días. Comprométese a unha reducción do prazo de execución das obras dende a formalización da acta de comprobación de replanteo de un mes. Efectos de desempate 4-0. <coughs> García y Sánchez de Melide SL. Prezo total 109.505 euros. 90.500. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de un ano? Sí. Comprométese a unha reducción do prazo de inicio das obras dende a formalización do contrato de 15 días. Comprométese a unha reducción do prazo execución das obras dende a formalización da acta de comprobación de replanteo de un mes e a efectos de desempate 10-0. José Manuel Castro Camaño. Prezo total 110.823,90. 91.590. Comprométese a un aumento do prazo de garantía dun ano? Sí. Comprométese a unha reducción do prazo de inicio das obras dende a formalización do contrato de 5 días. Comprométese a unha reducción do prazo de execución das obras dende a formalización da acta de comprobación de replanteo non oferta. E a efectos de desempate non pon. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 12:16, constitúese mesa de contratación para a obra en Pobra de Brollón, O Incio, rehabilitación de firme regos con gravilla, Lupe 4706, Pacios da Veiga, Lu 653, Canedo, Santa Cruz de Incio, Lu 644, punto quilométrico 0 a 8 462, expediente número 2026 con 02 000052. Previamente procedeuse á apertura de documentación administrativa de cumprimento de requisitos previos, sendo a documentación presentada polas empresas correcta, polo que procede á admisión das seguintes licitadoras: Acobal, Construcciones e Obras Taboada Ramos SLU, Ecoasfalt SA, Grupo Bascuas 2008 SL, Ordescón SL, Mantenimiento Forestal MG SL, Opaga 003 SL. De seguido procedemos á apertura pública de criterios avaliables automáticamente. Acobal. Prezo total 235.603,59. 194.713,71. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de triple rega superficial en lugar de dobre rega superficial coas características definidas no cuadro resumo do prego de cap de 200 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 300 euros. Efectos de desempate 46-2. Construcciones y Obras Taboada Ramos SLU. Prezo total 219.303,81. 181.242,82. Comprómete executar unhas melloras de obra consistentes en aumento de superficie a estender en triple rega superficial en lugar de dobre rega superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 10.000 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 4.094,50 euros. E efectos de desempate 195. Ecoasfalt S.A. Prezo total 227.480 euros. 188.000. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en aumento da superficie de triple rega superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de cap de 400 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas e non oferta. E efectos de desempate 71 a 2. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 226.413,29. 187.118,42. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de triple rega superficial en lugar de dobre rega superficial coas características definidas no cadro resumo do prego Non oferta. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros. E a efectos de desempate, 116, 3. Ordes con SL. Prezo total 242.291,95. 200.241,28. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de triple rega superficial en lugar de dobre rega superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 15 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 299,86 euros e a efectos de desempate 13-0. Mantenimiento Forestal MG SL. Prezo total 223.594,69. 184.789. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie de triple rega superficial en lugar de doble rega superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 3.500 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.500 euros e a efectos de desempate 5-0. Opaga 003 SL. Prezo total 238.209,57. 196.867,41. 42. 6 e 7. Vale. Vale. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes no aumento dos metros cadrados de triplo tratamento superficial coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 563,30 metros cadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 240 euros e a efectos de desempate 6-0. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar. Bo día, sendo as 12:30 minutos, constitúese mesa para a obra en Vilalba, rehabilitación de firme Lupe 6513, Vilalba, Nacional 634A, Momán, límite provincial punto quilométrico 2 125 a 4. Expediente número 2026,02 000053. Previamente procedeuse á apertura de documentación administrativa das empresas que se presentan a esta licitación, sendo a documentación correcta, corresponde a admitir as seguintes empresas: Cholo SL, Construcciones y Obras Taboada Ramos SLU, Explotaciones Gallegas SL, Francisco Gómez Cicía SL, Grupo Bascuas 2008 2 SL, Ordescón SL, José No Mantiñán e Hijos Construcciones SA, Ovisa Pavimentos y Obras SLU. De seguido procédese á apertura de criterios a variables automáticamente. ¿Esto qué pasa? Aquí. Construcciones y Obras Taboada Ramos SLU. Prezo total 301.274,21 céntimos, 21 euros. 248.986,95. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 300 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 5.593,33 euros e a efectos de desempate 195. Cholo SL. Prezo total 299.277,67. 247.336,92. Comprométese a executar as melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 20 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros. E a efectos de desempate, 35 dúas. Explotaciones Gallegas SL. Prezo total 292.222,01. Algo me foi mal, 292. 92.222,01. 241.505,79. Componentes executaron as melloras de obra consistentes en lonxitude a pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo de prego de CAP de 52,12 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.006 euros con 80 céntimos. E efectos de desempate, 19,0. Francisco Gómez Cicía SL. Prezo total 289.222. 239.026,45. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 20,27 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 1.006 euros con 80 céntimos. Hola, Adrián. Te vuelvo a conectar, perdona. Se te fue. Vale, bueno, ahora está. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes... No, ya lo dije eso, sí, perdón. Criterio de desempate. 204, 4. Vale. Grupo Bascuas 2008 SL. Prezo total 319.784,49. 700? 319.784,49. 264.284,70. Ok. Compromete a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro de resumo do prego. Non oferta. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Sí. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por 0 euros. Efectos de desempate 116, 3. Ordescom SL. Prezo total 329.462,62. 272.283,16. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 296,39 euros e a efectos de desempate 13-0. José No Mantiñán e Hijos Construcciones S.A. Prezo total 338.396,28. 279.666,35. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP, 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 0 euros. Efectos de desempate 34, 1. Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Prezo total, 290.642. 240.200. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en lonxitude de pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no cadro resumo do prego de CAP de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos nos termos establecidos no PCAP, sí. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por un importe de 100 euros e a efectos de desempate 60, unha. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a Bo día. Sendo as 12:56 minutos, constitúese mesa de contratación para a suministración dun vehículo monovolumen de 8 prazas usado para o parque móvil da Excelentísima Deputación Provincial de Lugo e a recollida dos vehículos Land Rover Discovery 2.5 D e Mitsubishi Outlander. Expediente número 2026-02000054. Para proceder á apertura de documentación administrativa e de criterios avaliables automáticamente que veñen en sobre único. Empresa Ditran Automoción SLU. Está entrando Manuel Pillado. Vale. Vale. Hola. Hola, Hola, bo día. Xa estamos en acto público, Manuel. Ditran Automoción SLU. Ten categoría microempresa, está inscrita no rexistro oficial de licitadores. Que a mercantila que representa si se atopa nalgún dos supostos recollidos no artigo 42 do Código de Comercio. Non obstante, non se presenta con ningunha empresa das que forman grupo. E 20 puntos. Vale. Oferta económica. Comprométese a suministrar un vehículo monovolumen de 8 prazas usado para o parque móvil da Deputación Provincial de Lugo por un importe de 76.200 euros, aos que haberá que engadir 0 euros en concepto IVE, o que ascende a un total de 76.200 euros. Comprométese a suministrar o vehículo monovolumen de 8 prazas usado para o parque móvil da Deputación Provincial de Lugo no prazo de 5 días. Comprométese a recoller o vehículo Mitsubishi Outlander 2.0 HDI con matrícula 8020 FSR polo prezo de 1.000 euros. Comprométese a recollida do vehículo Land Rover Discovery 2.5D con matrícula LU 3257N polo prezo de 300 euros. Comprométese a suministrar un vehículo monovolumen de 8 prazas usado para o parque móvil da Deputación Provincial de Lugo con caixa de cambios de máis de 8 velocidades, sí. Xunta co presente anexo modelo, marca e características técnicas do vehículo a suministrar e efectos de desempate 47-0. Adjunta las características del vehículo, un documento aparte. Aquí está la ficha técnica, todo. Las características del vehículo. Finalizada a apertura pública de ofertas. Pasamos a deliberar.